Xa dixemos que tanto o Goberno de España, neste caso, como a Xunta de Galicia, compartimos que por prudencia é máis inteligente, de algún xeito, agardar, a dar o paso adiante, a presentarse ao comité da UNESCO, e, nese sentido, tamén quero transmitir aos alcaldes, fundamentalmente, como representante do territorio, que vamos a seguir traballando, vamos a seguir impulsando esta candidatura. Estamos seguros que, máis alá de que sexa no 21, vamos a conquerir, vamos a conseguir o éxito que todos queremos que sea de cada patrimonio da humanidade. O que temos que facer agora, primeiro, é seguir traballando, seguir perfilando pues, esta candidatura e agardar a poder presentar xa con todos os beneprazos técnicos. Estamos en toda unha cuestión prácticamente técnica de interpretación. Temos ganas de sacar adiante este proxecto e simplemente pues, o sacaremos con un pouco máis de tempo. Nos gustaría, obviamente, que fose xa de xeito inmediato, pero vamos a seguir facendo o que temos que facer e traballando que hai que facer para sacar adiante este proxecto pois no tempo posible.